flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Maia, comandante en xefe. Tócache, Willy. Estas vagas non valen para xogos malabares. Mira, tantos xogos deronme fame. Gustaríame un petisco de néctar de limeira. Imos buscar unha. Vamos. Vamos, formigas, temos que rematar antes da noite. 1, 2, 3, nada pode deternos. Veña, seguide reforzando as posicións. Vamos, vamos, vamos. Hola, Paul, que estades facendo? Hola, Maia e Willy. Informounos alguén de que hai formigas ladras na zona e estámonos preparando por se hai un ataque. Formigas ladras. Onde? Son formigas depredadoras que entran nos formigueiros e rouban as provisións. Xefe, íamos agochar as reservas de sementes enerxéticas e mira o que descubrimos. Están cheas de valor. Estamos chapallados. Son sementes fundamentais para manter a tropa en plena forma. Temos que coller máis inmediatamente. Pero agora xa as colleron todas. Recoñezo esas sementes. Willy e eu sabemos onde atopalas. Onde fixamos malabarismos. Xefe, que facemos agora? Ai, mima. O problema está en que non podo deixar as miñas formigas soas moito tempo. Como podedes ver. E se Willy e eu levamos algunhas formigas a ese sitio? Paréceme ben, pero liderar un grupo de formigas non é un xogo. Téñote que preparar. O insectos voadores está desafeitos a voar por riba dos obstáculos, pero as formigas non voamos. Para dirixir un grupo de formigas tes que saber como superar os obstáculos a pé. Ah, sí! Xa! Xa! Ui! Moi ben, Maia, e agora a ponte! Oh, non! Agora por aquí. Se trampas. Ben feito, Maia. Vamos, Willy! Soldados, escoitade atentamente. Esta é a vosa xefa na misión Provisións. Obedecede a ela igual que a min. Dá ordes claras e sinxelas. Ala, xa podes marchar. E boa sorte. As súas ordes, xefa Maia. Ah, eu prefiro Maia, só Maia. Veña, amigos, vamos. Entendido, Maia, só Maia. Ah? Hey, son o subcomandante xefe Willy. Ou o capitán Willy. Ou Willy o Magnífico. Isto non che me gusta nadiña. Pal non nos adestrou para obstáculos con espiñas. Pasamos moitas veces por aquí, pero guíanos Paul normalmente. Creo que nos imos apañar sen el. Podemos chegar, estou segura. Continuemos.
Ai, isto non che me gusta nadiña. Está ridículo. Que é isto? Formiga soldado con abellas. Nesta pradería teñen ideas moi raras. Vamos, ánimo todos. Imos atopar as sementes enerxéticas de seguida. Sementes enerxéticas. Parece que é a hora de merendar. Vámola a seguir. Ei, formigas e subcomandante xefe Willy, que vos parece se descansamos un anaco? Vale! Ai, por fin, unha sesta. Fin do descanso! O que? Rematou xa? É que as formigas facemos mini descansos que nos permiten seguir activas. Vámonos de aquí. Pode haber formigas ladras preto. E logo a miña sexta que? Son o subcomandante xefe. Poderei botar unha soneca. Pero, xefe, eu tamén necesitaba unha mini sesta. ¡Genial! ¡Estamos chegando! As sementes están nesa cachopa, amigos, pero temos que buscar material para facer bolsas. A súas ordes, xefa Maia! Que facemos, xefe? Atacamos xa? Non, agardamos ata que collan as vagas. Dese xeito aforraremos traballo e despois prepararemos unha emboscada. Feito! Moi ben! Grazas, xefa Maia. Un capitán de primeira comeza cunha boa ración de pole. Shh, van nos descubrir. Penso que hai unhas formigas ladras abaixo. Oh, non, seguro que nos van roubar as sementes. Teño que idear un plan para fuxir. Normalmente é Paul quen idea os plans. Se vos tivésedes as como a nós, xa estaríamos ben lonxe. Isto é o que imos facer. Willy, ímolo guiar ti e máis eu. E xefa Maia, que imos facer nós? Formigas, vos respirade a fondo e agarrádevos. Que están facendo aí arriba? Non quededes aí, detédeos! ¡Derribádeos! Ai, por que sempre me pasan a min estas cousas? Willy, sígueme por riba destas plantas altas. ¡Van a escapar! ¡Ah! ¡Yujú! ¡Despistámolas! Willy, a túa bolsa! Oi,
Oi, non. Iso levará as formigas ladras dereitiñas ao formigueiro. Non necesariamente. Pásasme ese pau. Tome. Teño. Moi ben. Willy, pásame a túa bolsa. Chefa Maia. Willy, guía las formigas ata o formigueiro. As bolsas de semente deben estar furadas. Excelente. Isto vai nos levar dereitos ao formigueiro. Oh. Hey. Ah, estou farto desta pradería. Volvemos para a casa. Non o imos conseguir sen Maia, sen pó. Sí, ímolo conseguir. Ou espero conseguir. Soldado número 1, cando dé a orde, sube o leme, xa! Imos demasiado rápido, como imos aterrar? Soldados 1 e 2, ide cara ás margaridas! ¡Bravo! ¡Sí, señor! ¡Bravo! Willy, é o mellor capitán do mundo! Parabéns unha vez máis a todos. Esas ás delta que voan por riba dos obstáculos parecen moi efectivas. Apréndesme a pilotalas. Que diste, capitán Willy? Oh! Teño a sensación de que isto non vai ser unha mini sesta. Shhh.